Roberto Solano.
vale para todos. Estánse aquí confluindo as... Estánme dando unha información aquí abaixo, pero non lle ollo. A ver, camarada. Dime que non diga camaradas, por algunha razón que ten ela. Entón, compañeiros, compañeiras e camaradas, porque, por si hai algún que veu, non vamos desprecialos así. Estamos aquí confluindo nesta histórica praza do Obradoiro, que se chama así porque aquí había moito obreiro. Aquí durante 20 anos houve chollo para todos, con bons salarios, sin seguridade social, para construir... Dime, compañeira, queres subir a falar ti? A compañeira leva 40 anos na política, que é un número máxico porque xa houve outros ferroláns que tamén votaron ese tempo na política. Explicaba que aquí houve 20 anos traballo para construir ese emblema do poder da Igrexa sobre todos. Este emblema continúa, como sodes clase traballadora e tendes moitísimas dificultades pois para o lecer e para o turismo... Perdón, compañeira? Estás interesando por mí, falamos ao final, mellor, de acordo? Estame preguntando se eu son traballador ou se estudio. Non vos metades con ela, deixa en paz, ti. Porque moita xente está pasando por unha mala situación, sea traballador ou sexa traballadora, e moitas veces non hai lecer para o turismo cultural. Direimos que estades aquí nun resumo da arquitectura galega. Esta é a fachada da catedral, que é de estilo barroco do século XVIII, tardo barroco. Esta era a escola de traductores e un dos emblemas do poder de Raxoi, pero non Raxoi o da hora, senón un bispo de Santiago que se chamou Raxoi e que o actual presidente de España é neto, ou bisneto. Aquí está, eso non o vou dicir, compañeira, porque eu estou a favor da liberdade sexual. Así que a opinión que ten esta señora sobre a opción sexual de Raxoi a mí non me interesa e a vos tampouco. Aí temos o Hospital Real, onde durante moito tempo viñan a morrer os pobres e logo foron expulsados, e actualmente hai turistas que pagan unhas cantidades alucinantes de diñeiro para hospedarse aí. E quero pedirvos solidaridade cos clientes do Hostal dos Reis Católicos. Baixada de precios xa! Está me chamando facha agora. Pero eu digo que di ela, acaba de chamarme facha. Eu non o discuto, pero creo que non son o único. Hai 4 anos, no 2011, cando todos éramos felices e había asistencia sanitaria para todos, eu participei nun acto dunha organización que logo revelouse como organización criminal, que era a SGAE, que entregaba os premios Max en Córdoba, e había unha manifestación como a nosa de hoxe que lle berraban aos artistas: ti serás o próximo parado. Pero naquele momento os artistas pensábamos que non íamos ficar desempregados nunca e que os problemas da clase traballadora non eran os nosos problemas. Agora, 2 millóns de desempregados despois, hai algún que empeza a afectarlle. Primeiro viñeron polos operarios, polos inmigrantes primeiro, mas eu non era inmigrante. Despois viñeron polos traballadores e polas traballadoras proletarios, pero como eu non era, a mí non me importaba. Mas agora, polo visto, estamos en perigo os funcionarios. Pero agora xa levamos 4 anos ou 200 anos de insolidaridade. Vou vos dar as noticias do día. Hoxe a Axencia Estatal de Meteoroloxía profetizou que para as 12:30 da mañá na Praza do Obradoiro había un 85% de posibilidades de chuva. A organización da Marcha pola Dignidade pediu un aprazamento desa chuva e por primeira vez unha axencia estatal chega a un acordo favorable para nós. Onte, un alto mando policial declarou que estaban detectando un aumento dos delitos de corrupción e de delitos económicos de blanqueo de diñeiro. O alto mando policial de Galicia dixo:
no resto dos delitos están baixando e este parece que está en ascenso. Non sabemos como interpretalo. A interpretación é sinxela. Non nos perseguiran. E ao non haber perseguidos non hai estatísticas de corrupción económica. Eles van ser os próximos parados. Tamén onte é unha boa noticia para todos. Parece ser que hai penas de cadea para os bandidos que como se di, xestionaban as organizacións de delitos económicos chamadas Nova Caixa Galicia. Pero por bo comportamento parece ser que non van a ingresar na cadea. Quen está na cadea ou quen perdeu o seu emprego foi persoas que estiveron loitando para evitar que botasen das súas casas á xente. E esa é a noticia de hoxe. Infelizmente temos que pedir a amnistía. Despois de tantos anos sin pronunciar ese berro, pedimos unha amnistía xeral. Estamos polo dereito ao pan e quen queira croissants que os coma tamén. Estamos polo dereito ao traballo, polo dereito ao teito, pero temos que voltar á vella reclamo. Dereito á liberdade, porque están facendo leis contra a nosa liberdade sexual, a nosa liberdade económica e, en xeral, contra a nosa liberdade de expresión, e están voltando. E manifestacións como estas son imprescindibles e temos que continuar. A continuación, señoras e señores, a voz prodigiosa de Uxía, por se a buscades en Facebook. Un aplauso, por favor. Pan, traballo e teito. O pobo ten dereito. Esta é a nosa arma, é a arma das mulleres, a pandeireta, é a nosa voz moi presente hoxe, ademais que mataron a unha muller en Ponte Sampaio. Imos pedir pan, traballo, liberdade e xustiza tamén para as mulleres mortas. Vale. Moitas gracias. Imos continuar co noso acto mentras o tempo permite e as nosas obrigas non nos devolven de novo aos sitios de orixe. Comunícame da organización das marchas pola dignidade que a seguinte vez non lle digades aos veciños que non vai haber sitio para todos no Obradoiro, que veñan todos, non como fixeste desde esta vez de traer só unha representación, un por cada 10. A próxima vez queremos encher o Obradoiro, e se non hai sitio metemos a alguén aí dentro.
Aquí hai, como digo, hai persoas de moitas condicións, uns que tivemos máis sorte, outros que tiveron menos sorte, e hai moitas persoas que ven en perigo conservar o seu posto de traballo. Un deles é Felipe VI, o rei de España, que hai moi poucos traballos das súas características e neste momento pode ser obxecto dun ERE. Quixemos que estivese aquí, pero dixo que tiña medo que alguén se lle sentase no sitio mentras viña a Santiago. Hai por aí, a falta de representantes tan ricos na nosa manifestación, hai por aí correndo uns petos que non son para ver que bonita é a pegatina, son para aportar na medida do que se poida diñeiro para continuar facendo estas movilizacións, para mellorarlle as rodas aos autobuses que nos conducen, para repasar as bandeiras, para comprar a pintura que faga falta, a azul, a negra e máis a vermella, para que todo isto continue e medre e que permitir que fale con esta expresividade para que o inimigo saiba que imos en serio. Polo pan, polo traballo, polo teito, pola dignidade e pola liberdade. Entón, eu, como non teño máis que facer importante, teño que dicirvos que hai uns petos que vos coñeceredes da vosa infancia que ten unha rañura pola que se poden introducir moedas e se tes bastante habilidade para a papiroflexia tamén notas bancarias. Non queremos panfletos nin cheques, non admitimos, pero moedas e notas bancarias sí que queremos. A continuación vamos pasar ao momento máis importante que é o que nos reuniu aquí, que é a leitura do manifesto para escoitalo todos e cedolle a palabra ao compañeiro Nicanor Acosta. Grazas, compañeiros. A unidade popular está hoxe aquí, na nosa praza, na Praza Grande de Galiza, na praza que acolleu as xeneracións de ciudadanos de todo o mundo, na Praza do Obradoiro, berrando pola nosa dignidade de pobo en loita. Loitamos porque un goberno traidor ao servizo de potencias e multinacionais estranxeiras está a deixarnos sen pan, traballo e teito. A eso que temos dereito: pan, traballo e teito. O povo ten dereito! O povo ten dereito! O povo ten dereito! Loitamos contra un Estado fallido que mal vende os nosos dereitos ao poder económico. Son só negocios, nada persoal, como di a mafia, porque non pensan nas nosas persoas, só no negocio, só no seu bolsillo. Dicimos mafia porque estánse a comportar como criminais organizados, roubando, mentindo, chantaseando. Por iso estamos hoxe aquí, para facer fronte a esa mafia
que nos está a maltratar. Que non nos representan, que non nos representan, que non nos representan, que non. A chamada crise non é máis que unha inmensa estafa perpetrada dende o poder económico. É unha estrategia neoliberal para recortar os nosos dereitos e facer negocio con eles. É pura cobiza. E iso ocorre porque o poder político está totalmente sometido a ese poder antidemocrático. Debemos preguntarnos se manda máis o goberno ou as multinacionais. E coa resposta teremos claro cal é a nosa realidade democrática. A Troika Europea é un contubernio formado polo Fondo Mundial Internacional, Banco Mundial e Comisión Europea, que non se presentaron a ningunha elección democrática, pero dictan as normas aos estados como si tiveran algún tipo de legitimidade. Estados que actúan como sicarios dese poder antidemocrático. Liorta contra a Troika! Liorta contra a Troika! Liorta contra a Troika! Esta Unión Europea non nos representa, non é nosa. Negocia ás nosas costas un tratado comercial con Estados Unidos e Canadá, o TTIP, que é o maior atentado á democracia que se recorda. O negocian en segredo, sen debate no Parlamento Europeo. Non é unha Unión Europea democrática, non defende os nosos intereses. Se nos xuntamos para loitar, podemos gañar. E ese é o objetivo das marchas da dignidade. Ter máis forza que eles para derrotarlos. Derrotar a un inimigo cruel, criminal e despiadado. E a unidade e a dignidade son as nosas armas. Se as usamos con inteligencia, venceremos. Sabemos que é difícil, que o inimigo ten todo o seu favor e que usará todo o seu poder mediático e policial para derrotarnos. Pero temos que loitar xuntos, organizarnos e ser máis fortes que eles, porque somos máis, porque, compañeiros, temos dignidade. Unidade popular! Unidade popular! Unidade popular! Unidade popular! Unidade popular! Privatizan hospitais como de Vigo, triplicando o seu custo para favorecer a empresas privadas, aumentan o prezo das medicinas, deixan a moitas persoas enfermas sen vacinas, recortan a dependencia, pero coidan
con cartos públicos ao pai de Raxoi. Privatizan servizos de emerxencias mentres Galiza arde cada verán. Recortan en educación pública mentres favorecen aos centros concertados. Acaban coa gandeiría e a agricultura e a pesca. Malvenden as caixas galegas unha empresa de telecomunicación tamén como R. Atentan contra o medio ambiente, enchen de cemento as nosas costas, consinten que a mocidade teña que emigrar para ganar o seu futuro, porque aquí, amigos, non encontran nin presente nin futuro. Un futuro lonxe do noso país para a xuventude. Recortan as pensións, privatizan o ferrocarril, incrementan de xeito perverso a débeda ilexítima e agora ata puxeron un imposto ao sol. Un imposto por usar o sol como fonte de enerxía. O seguinte será cobrarnos ata por respirar. Non pasarán, non pasarán, non pasarán, non pasarán. Por riba de nós non pasarán, por riba de nós non pasarán, por riba de nós non pasarán. O feminicidio continúa sen que o tomen en serio. Dúcias de mulleres asesinadas pola violencia machista no que vai de ano, pero recortan en políticas de igualdade e prevención. A loita feminista tamén é a nosa loita, porque non hai revolución que non sexa tamén feminista. Contra a violencia machista, loita feminista. Violencia machista. Violencia machista. Violencia machista. Violencia machista. A estrategia é clara, a mesma que fixeron en América. Crean a crise, a usan como excusa para recortar dereitos e cando se achegan as eleccións din que se arrematou, usando cifras como PIB. Eses dereitos non volverán se non loitamos por eles. Se non traballamos conxuntamente para derrotar ao inimigo poderoso, cruel e criminal. Contra ese inimigo loitamos. E contra a nosa loita, o goberno incrementa a represión con multas e cárcere, con unha lei, a lei Mordaza, que parece feita polo mismísimo Franco. Xa non será con noso silencio. Xa non será con noso silencio.
xa non será co noso silencio. Claro que non. Non nos calará. Seguiremos a loitar e a exixir estes puntos que anuncio. Non ao pago da débeda ilexítima, non ao TTIP, non á corrupción, retirada da reforma laboral, defensa dos servizos 100% públicos e de calidade, dereito á vivenda, dereitos ambientais, non ao fracking, enerxías renovables xa, independencia da xustiza, xustiza para as vítimas de Angrois, defensa dos dereitos das mulleres, dereitos para as persoas migrantes. Ningún ser humano é ilegal. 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 Non a represión, retirada da lei Mordaza. Múltannos a nós para asustarte a ti. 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 E por fin, economía ao servizo do povo. Pan, traballo e teito. A loita continúa. Cas nosas vidas non se negocia. Cas nosas vidas. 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 Pan, traballo e teito. Pan, traballo e teito. Pan, traballo e teito. Gracias, compañeras, compañeros. Ter casa tamén. Vivir é un direito. Ter casa tamén. Compañeiros e compañeiras, despois das palabras de Nico, pouco resta por falar. Resta moitísimo por falar, hai que transmitilas, hai que espallalas, hai que voltar unha vez máis ás asembleas locais e ás asembleas de comarca e non permitir que o movimento esmorexa. E dixo esmorecer porque morrer non vai morrer máis. Xa sabemos cantos somos, cantos estamos, teño o compromiso do bispo de que non ides ser contados como peregrinos a Compostela, non ides ser enumerados como xacobeos, e teño o compromiso da Oficina Local de Turismo para que non sexades contabilizados tampouco como turistas. O que xodes, compañeiras e compañeiros, xa o sabedes. Agora hai que ir contando a terra da que vimos. Para despedir este acto, a contundencia e as palabras claras e o chocolate espeso de Aspergillus
de Coira. Para a próxima. Falarei en nome da Igrexa para a próxima. Agora, só lembrar o que xa sabemos. Pan, traballo, teito e liberdade. E dignidade. O povo ten dereito a pan, traballo e teito. O povo ten dereito! O povo ten a voz. Dereito! Removemos o ceo